Que tal? Moi boa noite, un saúdo. Hoxe xa xoves, vimos de comezar onte aínda este mes de xullo, xoves día 2, e un día máis para chegarvos a información local dende a televisión local. Benvidos e benvidas, grazas por sintonizarnos, somos a televisión pública local de As Pontes, e isto o noso informativo diario. Comezamos falando do evento por excelencia do ano, das nosas festas, das festas do Carme e da Fraga. Contamos xa cun programa oficial e completo que hoxe mesmo era presentado. Tras dar a coñecer onte o cartel oficial anunciador das Festas do Carme e da Fraga 2026, o Departamento Municipal de Cultura daba conta hoxe do programa íntegro destas semanas tan intensas que temos por diante. Máis de medio cento de propostas converterán o momento municipio nun dos grandes referentes festivos do verán galego, cunha programación que combina tradición, patrimonio, participación cidadá e espectáculos de primeiro nivel. De feito, mañá teremos a primeira actividade, coa presentación do número 18 da revista de Estudos Históricos UME, a que seguirá o sábado unha nova edición da Mostra de Música Coral. Para a vindeira semana, o venres arrincarán as misas de novena en honra a patroa e tamén teremos citas tan interesantes como as exposicións Unha foto, un poema ou A música é o mellor, de Luis Torrente. O día 11 está previsto o novo certame de bandas da Banda Cultural Recreativa das Pontes e a que van a acompañar a banda da Escola de Música Charamela de Pontedeume e a agrupación musical Lira de San Miguel de Oia. Do 13 ao 16, nos xardíns do Campo da Feira tenemos as distintas propostas de parque activo e os libros no parque, con actuacións como a do Grupo Gazafellos, Se Orquesta Fantasma ou Teatro Cubo, e que se completará o martes 21 coa festa infantil. Tamén esa semana regresan as Noites do Carme, coas actuacións da Escola de Danza Moderna, unha nova cita co Festival de Música de Ultramar, o Festival de Acordeóns ou o concerto das Escolas Municipais de Música Tradicional. En canto ao pregón do día 17, vai estar protagonizado por varios deportistas locais de prestixio e o seu remate teremos a actuación estrela das festas, o concerto 40 aniversario de Duncan Du, o que seguirá a primeira das verbenas na Praza do Carme da man da Orquestra Panorama. Para o día 18 teremos pasarrúas, o concerto de media mañá da Banda de Música das Pontes, sesión vermú con La Mecánica e a procesión nocturna con espectáculo piromusical incluído e co seu remate neste caso da man dunha gran verbena con La Misión e os Players. O domingo arrincará cos últimos detalles da alfombra floral, coa procesión de subida da patroa e a correspondente misa e tamén nova sesión vermú co Grupo Anta, ademais dunha verbena que van protagonizar as orquestras París de Noia e os Satélites. O luns de festa local teremos misa en honra a María Magdalena, nova edición do Festival Internacional de Folclore e a última verbena do Carme a cargo do Grupo Origen, ademais da Orquestra Olympus. E para o día 21, na Praza da América, teremos a Ocabant e a súa proposta musical A Historia da Verbena. E do Carme a Fraga, porque o día 24 temos dende a noite nova edición do Festival da Fraga coas actuacións de Alana, Xosé Liz, Ortiga e Mecánica Rolling Band. E xa o sábado día grande haberá misa en honra a Santiago Apóstolo, sesión vermú cos festicultores, pasarrúas da Batucada Latexo e actuación da Orquestra Triunfo. Mañá mesmo abrirse o prazo para solicitar as axudas para a escolarización. Ven de rematar o curso e para prepararse o seguinte para ter esas axudas institucionais e municipais, mañá abres o prazo para comezar a cubrilos e a cubrirse tamén particularmente neses requisitos que se precisan. O Concello das Pontes abrirá mañá o prazo para poder acollerse a unha nova edición do Programa Municipal de Axudas Escolares de cara ao curso 2026-2027. Tal e como xa lles contábamos a pasada semana, para esta convocatoria destinaránse 35.000 euros que poderán empregarse para mercar libros, adquirir material informático, escolar ou para os estudantes do Conservatorio de Música das Pontes. De feito, as contías van oscilar entre os 30 e os 140 euros segundo o nivel de estudos do neno ou nena solicitante, xa que poderán optar alumnos e alumnas de educación infantil de 0 a 6 anos, secundaria, primaria, formación profesional, bacharelato e novamente estudantes do conservatorio, que terán a obriga de estar empadroados no Concello, contar cuns ingresos anuais inferiores aos 22.500 euros, terán que ter matrícula en algún centro educativo da vila e non contar con débedas coa Administración, Axencia Tributaria ou coa Seguridade Social. As solicitudes poderán presentarse dende mañá e ata o día 30 deste mes en convocatoria ordinaria nas oficinas do Rexistro Xeral do Concello con cita previa ou mediante a sede electrónica municipal. O igual que en convocatorias anteriores, tamén este ano haberá un prazo extraordinario entre os días 21 e 30 de setembro para que el alumnado que por obriga teña que formalizar a matrícula xa en setembro.
As axudas concederánse mediante un procedemento de concorrencia non competitiva e avaliación individualizada, atendendo ao cumprimento dos requisitos establecidos nas bases reguladoras. O pagamento realizarase mediante un vale canxeable nos establecementos colaboradores adheridos ao programa e que poderá empregarse para a adquisición do material subvencionable ata o 30 de novembro de 2026. Posteriormente, os comercios presentarán a correspondente xustificación ante o Concello. As bases do programa xa se poden consultar na web aspontes.org ou ben na edición do pasado día 26 de xuño do Boletín Oficial da Provincia no enderezo da coruna.gal. E seguimos no eido escolar porque outro dos preparativos que ten que haber antes do curso é como imos desplazarnos. E aquí en Aspontes, dende Abrente, coordénase os desplazamentos ata Ferrol, ese transporte escolar para xente que estuda na cidade departamental. Un ano máis, a coordinadora de Ampas Abrente vai se encargar de habilitar o servizo de transporte escolar a Ferrol para os e as estudiantes da vila que o curso que ven teñan previsto asistir a clases a calquera dos centros educativos da cidade departamental. Polo momento descoñecese o prezo por usuario, xa que vai depender do número de alumnos e alumnas que se inscriban, aínda que xa se está a traballar no horario e paradas que terá o autocar. A Roita arrincará a Montecaxado ás 7, seguindo polo Barreiro, Quiosco do Parque, Hostal Fornos, Candelaria, a Casilla, a Toca e a Igrexa Feita. Xa en Ferrol haberá paradas nos diferentes centros educativos e de formación profesional segundo a demanda e necesidades dos usuarios e usuarias. Dende Abrente apuntan que é preciso confirmar o uso do servizo o antes posible para axilizar a súa organización e que as cotas se pasarán mensualmente co pago por transferencia bancaria. Ademais, os usuarios comprométense a empregar o servizo todo o ano, aínda que por algunha causa non o utilicen, deberán aboar igualmente todas as cotas estipuladas. No caso de querer anotarse ou ben solicitar máis información sobre este servizo, abonda con telefonar o 611 066 560 ou ben enviar un email ao enderezo electrónico info@abrente.org. Cada vez estamos máis en modo verán, o lago xa está completamente rebosante, creo, de xente, día tras día, pois agora toca outro espazo lúdico acuático, a Piscina do Lar. Abre este sábado, e abre por todo alto, cunha festa. Un dos clásicos do verán que esta fin de semana volve a abrir as súas portas vai ser a Piscina do Lar. Así o sábado dende as 6 da tarde e ata as 9 da noite para dar a benvida ao verán, tal e como se merece, e tamén facer fronte ás altas temperaturas, dende o Lar puxeron en marcha unha festa do máis interesante e de temática hawaiana. Así, todos os que desexen asistir recibirán o seu colar, poderán desfrutar de bebidas do máis caribeñas e incluso optar a interesantes premios para os que presenten o mellor vestiario. Como non hai festas en música, o DJ Alex Romero vai amenizar a xornada e ata haberá un fotocall para tomarse unha instantánea de recordo desta inauguración. Anxo Vidal, o mozo pontés que, ademais de estar a escribir bons libros, escribeos con bastante profusión. Seguramente había moito traballo antes xa preparado, porque vai xa polo terceiro libro, completa a súa triloxía. O xove pontés Anxo Vidal ten xa novo libro no mercado e que dende onte xa podemos mercar O xigante das Pontes, o fin dunha era, Escombros con nome de muller. Unha novela que segue un camiño diferente ás súas dúas primeiras historias, xa que nesta ocasión o protagonista é a desaparición do Colexio da Pardoazán. De feito, a historia arrinca cun mestre sustituto que chega ao centro pontés para impartir clases de tecnoloxía e que vai vendo como o centro cada vez está máis abandoado. Non hai material, as instalacións están en mal estado, pero que semella que non importa nin a alumnos nin a corpo docente, xa que acuden á escola cada día sen tomar consciencia dese deterioro. A novela, a terceira que autopublica Anxo en menos dun ano, pretende ser unha crítica a como un espazo vai desaparecendo, caendo no esquecemento e sen que ninguén faga nada. Tras La voz que non dio un callado e El origen, o escritor pontés rende agora homenaxe a toda unha institución educativa da vila, como foi o Colexio Pardoazán, e até inclúe material inédito como fotografías ou antigos documentos vencellados co centro. O xigante das Pontes xa está disponible na plataforma Amazon, onde tamén podemos aínda mercar as dúas obras anteriores deste xove e prometedor escritor local. Temos unha nova actividade de Puntadas con Agarimo, vai ser para o vindeiro 9 do mes que ven, para o vindeiro 9 de agosto, nova xuntanza para a Calceta. Os xeareros e xeareras do mundo do gancho da calceta están de noraboa e que o 9 de agosto o Hotel Pontas do Eume da Capela convertirase no epicentro do tecido artesanal grazas a un obradoiro exclusivo organizado pola Asociación Puntadas con Agarimo. A gran atracción da xornada vai ser a presenza de Laura Carmona, máis coñecida como Susi Miu, unha das grandes creadoras digitais do crochet nacional. Carmona estará na Capela para impartir unha clase maxistral centrada no método Jake. Para os xa coñecedores desta técnica e tamén para os que nunca escoitaron este nome, saiban que o Jake consiste en unir diferentes pezas de gancho a medida que se van tecendo, eliminando o trámite de coselas unha a unha, o que permite un tecido máis limpo, áxil e fluido.
O evento será non só un espazo de aprendizaxe técnica, senón tamén unha experiencia de convivencia e desfrute. A inscripción ao obradoiro incluirá o material, a formación personalizada e o almorzo buffet, e as prazas son limitadas. A sesión desenvolverase entre as 10 da mañá e 1 da tarde, terá un prezo de 40 euros para persoas socias depuntadas co agarimo e 50 para as non socias. As inscripcións pódense xa tramitar nos seguintes teléfonos: o 658 961 505 ou ben no 660 666 186. E falamos de deportes porque nestes intres en que os ollos están postos nas diferentes seleccións que están competindo no Campeonato do Mundo de Fútbol, tamén temos unha selección galega en fútbol sala absoluta que vai xogar contra a de Cataluña, dous amigables en Lugo, mañá pasado mañá, pero que nos interesa é que na selección absoluta masculina temos a un pontés, temos a Bruno Silvén. O pabellón municipal dos Deportes de Lugo acollerá mañá venres e tamén os sábados partidos amigables das seleccións absolutas de fútbol sala de Galicia e Cataluña. Será a volta 2 anos despois da visita que as irmandiñas facían neste caso a terras catalanas. Na convocatoria galega haberá un xogador pontés, o ala Bruno Silvén, actual integrante de Lugo Sala, ex xogador tanto do Esteo como de Azcar de Lugo. Bruno é un dos baluartes dun equipo que vende a descender da segunda división e que buscará vender a tempada o ascenso. Mañá ás 8:30 a selección masculina enfrontarase a Cataluña e xa o sábado ás 11:30 serán os equipos femininos das dúas autonomías as que midan as súas forzas na cidade das murallas. Foi todo por hoxe. Moitas grazas por a atención prestada tamén nesta xornada. Hoxe era xoves, mañá será venres e volveremos para pechar semana informativamente falando. Logo, a fin de semana tocará ir cubrir os eventos para darvos conta deles a partir do luns. Dicíamos que estamos en modo verán, estamos moi perto tamén do modo festa. Grazas, de que mañá, boa noite e bo descanso.